Ola, saúdos, sexan benvidos. Con catro analistas vamos a tratar de abordar un xoves máis os asuntos que máis nos interesan, que creo eu que máis nos interesan, e para iso empezaremos falando de Santiago, despois de Galicia, de España, e se nos dá tempo, pois seguiremos a falar do resto do mundo, que hoxe chamase Trump, ou Trump. E para iso teño aquí na mesa catro colegas, catro compañeros, que xa lles presento de seguido eh, María Sierra, que tal María? Hola, que tal? Xoan Vascoas, que tal Xoan? Hola, que tal? Eh, pola outra banda, eh, Jano Leis, que tal Jano? Hola, que tal? E eh, Pepe Castro, que tal Pepe? Ben, pois como xes decía, vamos a empezar por Santiago, porque é o máis próximo, é a nosa casa, Santiago, e para eso, eh, días, pois, eh, un tema que está de actualidade son, xa leva tempo, son os presupostos, os, os presupostos do Concello. Eh, últimamente o alcalde eh, decía, e creo que o mantén ainda, que este mes pensaba telos listos para presentar no pleno, pero bueno, eh, ten que trata de chegar a acordos con algúns grupos, concretamente co BNG, socio, que sería un pouco socio preferente, despois tamén cos co socialistas e co Partido Popular. A día de hoxe, eh, dos propostos xa falamos máis veces, por eso xe quería plantear na mesa se si creen os catro compañeros que temos aquí, eh se si será capaz de chegar a un acordo co BNG. xoan, ti que estás eh, que coñeces máis polo miúdo, mellor ese os orzamentos, né? que coñezo máis polo miúdo dos no, orzamentos. No, pero máis que o mellor datos, si. Sí. Eh, focar este cuestión dos orzamentos eu tocaría dous planos, Unha cuestión estritamente orzamentaria, de prazos, procedimentos e formas, e outra sobre a estrategia política que vai acompañado eh, a isto, non? No tocante ao que ti preguntas directamente, eu creo que a lógica convida a pensar que efectivamente Compostela Alberta está orientando a aprobación destes orzamentos eh, co BNG. De feito, se non recordo mal, hai en torno a 20 propostas do BNG que están incorporadas a esta, a esta proposta inicial de, de orzamentos. Non? Frente a, bueno, creo que PSOE e PP non suman nin a mitade no tocante as propostas, máis aladas que foran aprobadas nos momento nos plenos. Eh? A me refiro a, a máis que eso. Non? Entón, tendo en conta tamén a situación do PSOE que creo que vai tardar aí na resolver o do seu cuarto concelleiro basta co apoio de Compostela Aberta e do Bloque e voto de calidade do alcalde para aprobar os orzamentos basta con iso entón, orientar a estrategia política cara aí creo que sería suficiente para que iso aconteza por outra banda unha cosa que tamén me gustaría comentar e que creo que quedaría tamén vai dar xogo no debate é que estáse recurrindo dunha forma sistemática a aprobación dos orzamentos do ano en, no ano en curso. E isto é unha dinámica que non só afecta ao Concello de Santiago, non só afecta a Compostela Aberta, sino que é unha dinámica que se está levando por parte de moitas corporacións, non? Eh, sin tacor. O que non entendo, non me parece normal, que se presente unha proposta de orzamentos o 27 de decembro, hai 15 días, para aprobar o 2010, eh, 2017. É ben certo que isto non é só responsabilidade do Grupo Municipal de Goberno de Santiago que o feito de que non houbera goberno en Madrid pois tamén retrasou eh, pois cousas tan importantes como a xudicación de partidas orçamentarias correspondentes ás corporacións municipais uh -huh. que proceden do Estado non? pero creo que é unha dinámica que hai que romper non dubido moito que se podan aprobar os orzamentos nun mes, eu incluso dubido que se podan aprobar no mes de marzo, espero equivocarme, espero equivocarme, pero dubido que se podan aprobar no mes de marzo. Faltan informes de intervención, faltan informes de secretaría, falta tamén logo toda a política de negociación que se teñen que efectuar entre as distintas forzas políticas no no pleno e dende logo eh creo que isto mm, vai ser moito máis complexo do que o propio alcalde di que vai ser, non? Con todo, tamén creo que compre que nos 가vemos pensar na idea de que por primeira vez Santiago ten un orzamento que supera o centenar de millón de euros. Non? Ben, Jano, eh, tú como ves eh, a cuestión, sobre todo o Partido Socialista que neste momento pois, pues, eh, ten un concelleiro menos e hai unha situación nova neste, o decía ahora Joan, que, por, que é posible que, que co Venegá solo, entonces isto podría eh, animar a, a intentar ese acordo co Venegá, non? con máis forza, quero dicir. Bueno, eu creo que... Eu apunto-me tamén un pouco a tese de Joan, non, que creo que as cousas van por un acordo entre Compostela Aberta e BNG. Ademais, eu creo que hai un precedente moi recente que eu creo que vai facilitar o acordo, que é o favor que lle fixo... Mm. Eh, composte, Compostela Aberta non sí, en sí, Areas, no. en compostela Berta, Para Compostela Aberta Compostela Aberta, falaches moi ben ya, Compostela Aberta <laughs> sí, Porque foi mm. <laughs> bah, A todo que o que se día ao respecto de que son directrices e institucións marcadas dentro de Santiago uh -huh. para facilitar a aprobación dos orzamentos en o desbloqueo dos orzamentos en uh -huh. Pontevedra creo que as cousas van un pouquiño para aí en todo caso, a mí o que me preocupa son algúnas das cousas que planteou precisamente él eh, por unha parte o tema do retraso e en segundo lugar que e... mm, unha vez máis creo que falta por en práctica na vida municipal Eso que tanto reclama a ciudadanía e que non sei se si moitas veces estamos realmente preparados para elo, esa cultura de pactos, esa cultura de consenso que é fundamental para levar adiante cada calquera de cidade. Pensemos que un os orzamentos non son só números, que son, detrás deses números hai todo unha estrategia de cidade e sí. unha visión de cidade e un proxecto, un programa de de traballo e que cando un está en minoría Creo que sempre, porque cando unha minoría na política municipal é necesario articular consensos. Claro, para artellar consensos, para vehiculizar consensos, é imprescindible tamén que eses orzamentos recollan non só cifras destinadas ao día a día da administración, sino que, de alguna maneira, se recollan elementos que leven bueno, pues, a unha transformación da cidade a un proceso de auténtica innovación ou modificación da cidade, e sobre todo unha cidade tan necesitada como esta. Eu, unha, outra vez que estuvemos aquí, dixen nos momentos, ten unha cidade que está pasando por unha crise de identidade, unha crise social, unha crise política enorme, intensísima, e que está ameazando de convertir esta cidade en unha especie de, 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 decorado de cartón pedra, unha cidade que se está quedando con o resto das cidades de Galicia. Fai falla un impulso enorme para sacar a esta cidade do, do atasco e para iso eu creo que é un labor que non o pode facer un goberno en minoría, que o ten que facer o conxunto da corporación a través de pactos políticos, e eses pactos políticos ten que, lóxicamente, reflectirse nuns orzamentos. E a mí me parece que neste momento, bueno, quem ten que impulsar, que ten que liderar ese, ese pacto, evidentemente, é o goberno municipal. E non parece que cos datos que hai deses orzamentos, pois, inviten ao optimismo de que se poida posibilitar o pacto Una línea lo que en este momento le voy defendiendo o que en este momento le argumentando sobre las necesidades de impulsar o de esta ciudad. María. Sí, bueno, en cuanto a la pregunta que tú hacías, yo efectivamente creo que el hecho de que se hubieran introducido. En los presupuestos, esas 20 propuestas del BNG va directamente encaminado a conseguir su apoyo. Eso unido a las manifestaciones de Rubén Cela en estos días en prensa, en los que ha reconocido, o ha manifestado él mismo que eh, las negociaciones iban por un buen camino, ¿no? Eh, pues parece. Eh, dejar claro que, que sí van a conseguir ese apoyo. Respecto a lo de Pontevedra que apuntaba eh, Jano, y aunque también Rubén Cela manifestó que Santiago y Pontevedra no son cromos que se cambian, eh, yo, en mi opinión personal, creo que sí está íntimamente relacionada una cuestión con la otra y que ahora es el momento de que el Vénega, eh, por decirlo de alguna manera, devuelva. Ese, ese favor. ¿no? Y con respecto al planteamiento que realizaba Joan en cuanto a lo que es el procedimiento propiamente dicho, yo creo que efectivamente nos vamos a ir en el mejor de los casos al mes de marzo, pero eso en el mejor de los casos, porque además de todos los trámites que él decía y que son eh, rigurosamente ciertos, del preceptivo in eh, informe de, de, okay. de intervención, secretaría y demás, falta la publicación, falta periodo de alegaciones. Eso hay que cumplirlo eh, de, de forma imperativa y por lo tanto, eh, sumando. Los días que restan de cada mes eh, nos vamos, como digo, a finales de mes de marzo, principio de, de abril. Y además de que resulta, eh, pues cuando menos, una práctica eh, injustificable, porque nos metemos casi en la mitad del año sin tener presupuestos, para mí y e hilándolo con lo que acaba de decir Jano, es una manifestación de dejadez y de, y de pasotismo de tus obligaciones absoluta, porque ya no es cuestión de los números que contengan esos presupuestos, es una cuestión de que, en mi opinión humilde, eh, estás eh, manifestando una falta de, de, de pulso con respecto a la ciudad. Es decir, ¿no? es, si a finales de diciembre... Es verdad que, que el tema de la política nacional afectó que todavía no había datos, pero es que ni siquiera presentaron un borrador. Correcto. Si hubieran presentado un borrador, evidentemente, pendiente de esos datos eh, que faltaban a nivel nacional, pues podía ser creíble que no fuese únicamente imputable a ellos la tardanza, pues que ni siquiera presentaron un borrador. Por lo tanto, yo creo que están en una dinámica de, de un desinterés absoluto y que... Eh, es una manifestación más en algo muy determinante, pero que es la punta del iceberg de todo lo que está detrás, que como bien decía Jano, ya lo hemos comentado aquí en la última de las ocasiones en las que estuvimos juntos, y que denota pues el Santiago que tenemos, que se está convirtiendo lamentablemente en una especie de parque de atracciones en la que puedes venir a ver en lugar de la Warner pues la catedral y las eh, callejuelas que le rodean, y que mm, cada vez ofrece menos y cada vez... Eh, interesa menos y que se está convirtiendo luego quizá eh, lo hablaremos en otro momento a lo largo de, de la tarde noche cuando hablemos del tema de la bacoya, no sí. porque también está interrelacionado con esto pues en un lugar de paso. Se, sí, eh, bueno, cando falábamos de que falabais vós de que probablemente hasta marzo, claro, o que agora se está é para presentar, digamos, a aprobación inicial, despois claro. de todo todo o resto. E tamén o que comentabais pois que sí, que o goberno central o retraso, pero bueno, as cidades onde había maioría absoluta, pois non tiveram problema e aprobaron dentro de plazo, ou senón pois nos primeiros días do ano e creo que comentaba Jano e tamén María e, bueno, e tamén Joan a cuestión das, das dos temas concretos eh, pero o, o, que falta mellor tamén nestes presupostos é un proxecto de cidade a máis longo prazo non? Eh, aí Pepe creo que neste asunto tamén ven insistindo con, desde hai tempo sí, ¿no? sí eh, porque, Santiago neste momento non ver, un proxecto de cidade claro, ciudad. en calquer empresa unha empresa que teña un modelo de xestión máis ou menos homologado homologable ou aceptada por os manuales de, de dirección hai unha planificación estratégica, hai uns objetivos a conseguir durante o exercicio, hai uns planes de acción, e despues veñen os presupostos. Pero os presupostos veñen para corroborar e acadar todo o anterior. É dicir, fa facer cumplir a planificación estratégica, os objetivos, etc. Todo isto nunha empresa razonable empécese a traballar, eh, un pouco de, o que dixía Xoan, no mes de setembro, ou no mes incluso de xuillo, se macurades un pouco a xente xa dá por concluído o exercicio que vai solo, vai pola pura dinámica empresarial, e empeza a elaborar planestación de e presupostos para o ano seguinte. Pero hai un modelo de empresa, hai un modelo de xestión, e aquí en Santiago non hai un modelo de xestión, hai unha xestión por acontecementos, e sobre todo a rebufo do que se di nos medios de comunicación. Que hai fochancas, vamos a tapar fochancas. Que hai unha necesidade dun bus que se atrancou, vamos a... Sol... Pero cal é un modelo de ciudad? Cal é a perspectiva económica da ciudad? Que e impulsos se ofrecen ao turismo, que é, digamos, o punto forte desta ciudad? Entón, se si falta un modelo de ciudad, eu estou convencido que os presupostos vanos a aprobar, tanto o Compostela de como o bloco, porque lles interesa políticamente os dous, pero para seguir, como sempre, Esteu triste da situación, no? Es que de hecho yo lo que quería decir que é exactamente lo, lo que acaba el de desarrollar de forma más extensa es que si tú tienes un modelo de ciudad, tú puedes hacer un borrador. Uh -huh, claro. Con independencia de que falten determinados datos contables, porque tú sabes perfectamente lo que van a ser la horquilla de tu movimiento foi pues, non podrás cerrarlo en determinados asuntos, pero tu horquilla de movimiento la conoces porque a horquilla de movimiento no es aleatoria, tiene unas bases. El problema es que estas personas llegan a este momento sin saber cuál va a ser su orquilla porque su horquilla no existe. Vén sí. no entendido, ven un apunte solo, ven entendido que o problema do retraso non é só so de Compostela. Hai sí, retrasos sí, incluso sí. en concellos con maiorías absolutas, sí, sí, sí. o cual é, é autenticamente demencial porque están aprobando os orzamentos e ao mellor non saben para que, igual as concellerías uh -huh. non presentaron o desenrolo do que eles queren conseguir o ano que ve, non? E incluso dentro da administración non é un problema de toda a administración. Eu eh, coñezo servicios, servicios de, do centro do galego de saúde donde se firman os obxectivos no mes de xullo. Os obxectivos dese ano. Cual é demencial. Porque non ven de xullo que objetivos vas a afirmar se si pasou máis de medio ano. Seguro que así se asustan máis a realidade. Hai que lembrar que os orzamentos son outra cousa máis que unha previsión. Son unha previsión de ingresos e gastos como claro. son a xudicar esos gastos. Non? Eh, falaba des antes da de, de ausencia de, de proposta, de proxeto de cidade. E isto é unha evidencia. E a mí se me apurades, creo que desde eh, hai ben anos desde antes de Bugallo precisamente non houve un proxecto real de construción de cidade que non creo que teña que estar ligado necesariamente á existencia dunha maioría absoluta houve unha maioría absoluta do Partido Popular que sí. para min tamén carecía de proposta sí, de, sí, sí, de sí, cidade sino sí, sí. que depende tamén desa capacidade de diálogo e de atopar un vector sobre o cal construir esa proposta de cidade que poda ser conciliable entre distintas forzas políticas sí. creo que é unha xecia importante pero máis alado al que significan estes orzamentos a min tamén me preocupan as lecturas que se puderon sacar con anterioridade. O feito de que o 27, por certo, do orzamento anterior con, con, con carácter finalista non fora executar, se fose executar perdón, o 27% tamén dá a ver a, o que significa a acción do goberno que se está a dar. Se claro. si chegamos a, un, a 100 millóns de euros, eu creo que en certa medida tamén é como consecuencia de que está ligado a non execución de gasto do exercicio anterior. Tamén me preocupa o feito de que se tarden 11 meses en sacar unha ordenanza municipal. Isto está acontecendo. É certo que pode haber desconfianzas nos funcionarios, funcionarios que tardaron xa con todos os gobernos habidos por haber con este acord, e agora resulta que hai esta lentitude na, acción, e isto me preocupa, e ligado co que pode facer o BNG. O BNG en Santiago e Rubén Cela están dispostos a ser eles os que lle menden a plana a un rival político como é Compostela Aberta porque as propostas construtivas de ese borrador orzamentario teño convencemento que vean da mando o bloque, porque a, a, os vectores que nos que pretende orientar eh, María Rozas o seu goberno eh, bueno, a acción de goberno a través dos orzamentos é eh, eh, cuestións de carácter ecolóxico e cultural que son necesarios e moi importantes, pero como dinamizadores da da Sociedade de Compostela e da vida política Compostela, eu vexo moi complexo. A responsabilidade que ten Rubén Cela, a responsabilidade que ten o BNG agora mesmo é o de tamén incurrir no lavado de cara que pode ter compostela aberta. Está o Benega e eh, Rubén Cela dispostos a facer eso, eu creo que merece tamén eh, meditalo vivamente. Si, o, si o venden, sí. ben sí. Claro, dobe... si. Claro. E si que compran, claro. claro tamén, bueno, o, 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 que ocurre é que eh, o Benega de ningún modo, e ningún... nin creo que o PSOE vayan a votar en contra, non como xa pasou no. o, o, ano anterior. Lembrade que as conversas no. entre o Venega e Compostela Aberta son xa de hai tempo e que se viron entorpecidas por un factor, que foi o contencioso de Jorge Duarte. eh, que se si un contencioso eh, dese can, cariz entorpeceu esas conversas, non sei en que poden dar estas, eh. Bueno, temos que terminar con este asunto porque non temos tempo. Como vamos a dispoñer de moitos programas seguramente para poder seguir eh, falando dos orzamentos, pois vamos a pasar ao seguinte que está, en certo modo, decía o María, un pouco relacionado que po a situación de Santiago, a situación eh, do turismo, é unha situación bollante e un, un, dos datos que, que o corrobora pois son eh, os, o número de pasaxeiros que, que moveu este, eh, o ano pasado a Bacolla por primeira é o ano récord, un ano récord con eh, teño aquí a dat, o dato 2.510.740, cun incremento de máis dun 10% e bueno, medraron todos os aeroportos galegos, sobre todo Peinador eh, en Vigo pero eh e ten, ten a competencia do AVE, o sea que bueno, neste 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 eido, pois pues, o ano foi bon, non? Eh, Jano. vamos a ver, a, a cifra en principio mmm, evidentemente é unha cifra positiva todo aquilo que supoña un crecemento de pasaxeiros, pois lóxicamente temos que tomalo como como unha boa noticia. Eh, en todo caso convén suliñar que este crecemento se produce fundamentalmente con viaxeiros nacionais, uh -huh. non con viaxeiros de fóra. Uh -huh. O incremento con viaxeiros eh, estranxeiros eh bueno, eh algo, pero non sei se si 3 ou 4% un pouco máis. Curiosamente, e o que máis medra en Galicia é uh -huh. Bueno, isto é unha cifra ou un dato que lógicamente nos levaría a, a diríamos un pouco a a por en cuestión esta noticia. En todo caso, é o que si percibo, um, o que se evidencia destes datos, é unha cuestión que seguimos tendo tres, en principio, vos aeroportos, pero non, teño, non temos, carecemos, seguimos sin ter un sistema aeroportuario galego. Claro. Temos tres aeroportos que están competindo entre sí Están competindo entre sí Por lo tanto, eu creo que desde un punto de vista de proxecto de país Me parece que non é unha boa noticia estes datos Desde un punto de vista de proxecto de país E que está ao albur das políticas localistas Das políticas que tamén hai que decilo Hai un alcalde en Vigo que se está movendo Que está lanzando unha campaña fortísima de atracción precisamente e o alcalde de Santiago, e incluso o alcalde de Corolla, pero non sei que nos se importa o alcalde de Santiago. Non hai, o goberno municipal de Santiago non está. Sí. Un, non se, non, ni se, una... Parece que ni se lle espera. É un tema amigos, realmente preocupante. Tenho uns amigos pero... que teñen unha filha en Bruselas, está traballando no entorno da, da comunidade, e van a vela periódicamente e teñen que ir ao Porto. Claro, van ao Porto a coller un pero... avión. Son dúas horas e cuarto desde pero... aquí de Santiago, ali o, o coche, e volves cando veñas de, de Bruselas de ver a rapaz, a estar con ela, a pasar uns días de, de asueto, diversión e demais, chegas un pouco cansado ao porto e quedan dúas horas e pico. De... Sí, Despois, sí. temos tres aeroportos, pero ti queres ir desde a Coruña, unha, mm. unha cidade que eu coñezo, o aeroporto de Alvedro, e seguramente che leva máis tempo cruzar Vila Boa, que é un desastre urbanístico sí, que, quixeron os concellos que, que houve ah. aí, leva máis tempo cruzar Vila Boa que chegar de, de Alvedro a Madrid. y aquí en Santiago tenemos un aeropuerto también que no tiene ningún tipo de vinculación ni comunicación con la ciudad de Lin con el resto de Galicia entonces había Peter Hall que era un urbanista eh, eh, inglés que estuvo por aquí en unas conferencias hace tres o cuatro años decía bueno la verdad es que no tiene mucho sentido tener tres aeropuertos en 150 kilómetros tiene más sentido tener un buen aeropuerto con una red de comunicaciones a todas las ciudades para que a xente pueda acceder... E outros con actividades que... complementarias, e os outros con actividades Entonces, complementarias. Entón, pues hai un análisis bueno. na Gua de Galicia, podes citar, inda que estamos na, sí, na, na sí, competencia, no, sí, sí. que se titula El AVE se coordinará, El AVE coordinará os tres aeropuertos gallegos. <laughs> e eh, os alcaldes que temos non o queren ver, pero cando o AVE chega aquí e nos poñamos en tres horas e algo en Madrid, os aeropuertos van a ter que pechar se si non se coordinan e non ofrecen servicios que demanda a poboación e necesita a poboación. Xa, mm. o sea, pero eh, claro, eu que diría un pouco en valor que a pesar de todo isto que nós sabemos, é es un dato positivo, é ¿no? positivo, digamos. É positivo, en, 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 claro, que, bueno, pues, pero situación es económica do país. Non, non, que eh. sí, que sí, pero Pero bueno. tamén hai que decirlo, é ¿eh? un crecemento puramente estacional tamén, eh? Okay. está vinculado á estacionalidade turística, é es dicir, a un período de tempo determinado que eu creo que tampouco é un bodato para Santiago. Okay. Para decir, sendo un bodato, xa, claro. Non é o dato no, que verdad. esta cidade necesita e no caso dos aeroportos, que eu creo que teñen unha dimensión que vai máis alá do estrictamente municipal, vai unha dimensión de país, sí, de proxeto sí, de país sí, para Galicia, sí, sí. me parece que estes datos, bueno, que ponen evidencia o que acabo de comentar, sí, que non sí. hai un realmente, digo, un sistema aeroportuario galego. Sí, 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 sí. bueno, a ver, que comentan por creo aquí. Creo que ao esta... final, por esta banda. María. A ver, yo pienso que el análisis de lo que es el dato en concreto de esos dos millones y medio de, de pasajeros que tú decías, con ser, como todos estamos de acuerdo, un dato bueno, indiscutiblemente, eh, sería un análisis demasiado pobre si nos quedamos solo en eso, ¿no? Porque yo creo que eh, se pueden ver muchas más cosas. Vamos a ver, que vengan dos millones y medio de personas a Santiago está fenomenal, eh, evidentemente hay circunstancias que han ayudado. Eh, el principio del comienzo de la salida de la crisis a nivel nacional, que está íntimamente relacionado con el dato que daba eh, Jano, la climatología de Galicia en este último semestre, eh, que, no, que no ha sido la habitual eh, ni en Santiago ni en toda la comunidad autónoma, porque ha sido la más seca pues, de los últimos. 40 años, lo cual no cabe duda que afecta directamente al turismo, que en lugar de buscar otros destinos, pues ha buscado Galicia en momentos en los que tradicionalmente no los busca, como puede ser pues, los puentes de diciembre, etcétera, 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 donde la ocupación hotelera estaba muy por encima de lo que otros años eh, suele estar. Eh, hemos tenido un año espléndido en eh, turismo de Congreso, y así eh, lo han manifestado los, el gerente de, del Palacio de Congresos de Santiago, etc. Pero a mí, y relacionándolo con lo que yo decía en mi primera intervención, me sigue preocupando eh, que mmm, no se piense solo en que las personas lleguen a Santiago, sino en que se queden en Santiago. Que disfruten de Santiago y una cosa importantísima, que vuelvan a Santiago. A mí me parece fa fantástico que, por ejemplo, en Santiago haya habido este año, se, ha batido, se haya batido este año récord de congresos del entorno médico en Santiago, pero me preocupa oír, por ejemplo, como escuché a la gerente del consorcio, perdón, de, del, del Palacio de Congresos, que para el año siguiente ya no tienen tanta demanda porque. Se quejan los organizadores de los congresos de que Santiago no ofrece un después. ¿vale? No ofrece un un como diría, yo que soy aficionada de esquí, un apresquí. Es decir, un al terminar el congreso, ¿qué? ¿Qué me ofrece esta ciudad? ¿Qué se hace en Santiago? ¿Hay una buena eh, cartelera de teatros, una car buena cartelera de musicales, una buena cartelera de eventos, una buena cartelera... ¿Qué hay en Santiago? Además de ese eh, casco histórico que, que decía eh, Jano que se está convirtiendo en una ciudad de cartón piedra y que yo decía que parecía un parque temático. ¿Qué más hay? Entonces, a mí que vengan dos millones y medio de, de viajeros a Santiago me parece fenomenal. Pero me preocupa luego escuchar los datos de las personas que viven del turismo en de Santiago y te dicen: cada vez paran menos tiempo aquí, cada vez hacen la visita en, eh, de una manera más rápida porque se marchan a las Rías Bajas, porque se marchan a La Coruña, porque se van a Vigo. A mí me parece fenomenal que Santiago eh, sirva como impulso para toda Galicia. Me parece fenomenal. Pero como santiaguesa, me encantaría que fuésemos capaces de hacer un proyecto de ciudad, lo que hablábamos antes, y un plan de turismo suficientemente atractivo como para que los datos no solamente fuese que la gente llegue a santiago. y eso, por eso digo, que ese dato, debemos de analizarlo de una manera más eh, profunda y no solo a cuánta gente llega aquí. y luego, en relación con lo, de, con lo que decían mis compañeros de los aeropuertos de, santiago, de galicia, yo, que viajo bueno con cierta frecuencia por motivos laborales o, o te vas a Oporto, como decía Pepe, o recorres España desde Santiago. Por ejemplo, yo la semana pasada, bueno, la semana anterior a, a, a la última semana hábil, por decirlo de alguna manera, antes de Navidad, tuve que viajar a Sevilla. El día 23 vuelvo a tener juicio en Sevilla. Yo me tuve que coger un avión desde Coruña, eso me supuso. Santiago Coruña en coche. Coruña Madrid en avión. Y Madrid, Sevilla en Ave, para llegar a un juicio a las 10 de la mañana, ¿eh? que un ejecutivo, lo normal es que saliese de su casa a las 7 de la mañana en Santiago, se cogiese un avión, llegase a Sevilla, hiciese lo que tiene que hacer y volviese y continuase trabajando toda la tarde, perdí dos días enteros de trabajo para... hora y media de trabajo efectivo. Entonces, Menos es... mal que no se suspendió el juicio. Bueno, eso, sí, eso se sería también, o, que no, o que no funcionase la grabación. Claro. ¿no? Pero quiero decir con esto que... Eso es lamentable en una comunidad autónoma donde hay tres aeropuertos. Y eso ocurre todos los días. Ot no Por ejemplo, que tengas que coger el primer avión que va a Madrid, que sale, si no me equivoco, a las eh, seis de la madrugada y que no tengas auto autobús, porque los autobuses empiezan a las siete. O sea, es que hay una serie de cosas que no nacen de ser ni de derechas, ni de izquierdas, ni de un partido, ni de otro, sino del sentido común, que son muy complicadas de entender para un ciudadano y muy difíciles de explicar para el que viene a Santiago. ¿Cómo le explicas tú? Pues eso, un ejecutivo que tiene que coger ese avión, que no, que no, que la ciudad está muerta, que Santiago despierta a las nueve de la mañana. Es realmente difícil. Entonces, repito, está fantástico que hayan venido dos millones y medio de personas, quieren batir otra vez el récord para el año composterano próximo con 3 millones, a mí me parece fenomenal, pero me parece que eso es... Eh, una guinda y que el pastel es mucho más amplio que el análisis tiene que ser mucho más serio, mucho más profundo y a mucho más largo plazo. Bien, pues a ver Joan, qué análisis haces esta data y bueno, no. y todo lo que falamos, Para mucho, porque además tiene si sí, muchas vetas si y Las también podemos, podemos conducirlo por el por camino que acertadamente conducido eh, María. Así como el ha dicho, como dicho Ben, que non hai moita loxica nem moito sentido común que acompañe a idea de que xa tres aeroportos en Galicia, que se non me equivoco en Portugal tamén hai tres. Un país de 11 millóns de habitantes ten tantos aeroportos como un país de 2 millóns 700 700.000, millón, no? Tamén indico que sería ilusorio para a nosa parte pensar que algún dos aeroportos vai desaparecer. Eso non vai acontecer. No. Entón a nosa lógica ten que ir conducente a ver que aproveitamente podemos facer sí, os tres aeroportos. Eso ni está claro. encima da no sé. mesa Venga. ni lo está Eh, todas as forzas políticas todas eh, defenden en arco parlamentario tanto en Galicia como en Madrid a necesidade de que se faga unha xestión conxunta dos tres eh, que incluso se fala dun espacio aeroportuario galego non? Ben, o goberno de Madrid non vai transferir esa competencia e se acaso a única forma que poda haber un control aeroespacial bueno, eh, aeroportuario de tres aeroportos é contando con Madrid isto é así non? pero a realidade é que a que máis interesa unha xestión compartida de tres aeroportos é a Santiago. Porque a día de hoxe é que máis ten que perder. E que máis ten que gañar é Vigo cunha xestión como a do seu alcalde. Isto é así. Porque no momento en que comecemos a repartir as rutas aéreas, Santiago ten que levarse o melón. Falaba do crecemento de, peinador. Houve 300.000 pasaxeiros cada mes en Santiago. En todo o ano, en peinador, 900 .000. En tres meses Santiago ten tantos pasaxeiros como Peinador. Mm. E isto como consistiu un crecemento do 30% mm. porque hai moitas máis rutas. Tiemos 2.510.000. E que acontecería se tiveramos aquí a Turkish Airlines, que é a compañía con máis destinos de todo o mundo e que finalmente non veu para aquí, mm. no? Que marchou. Bueno, ah, exacto, o... bueno, que marchou. A única conexión que había marchou. Exacto. Yeah. Ti miras a relación de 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 liñas que existen. Eh. I resulta que en termos relativos a a Bavacolla, Santiago é a que menos ten, 25.000 operacións no aeroporto da Bavacolla, 21.000 na da Coruña e 11.000 en Vigo. Dade vos e de conta, hai hai situacións inexplicables como por exemplo que se suprima un bo desde a Coruña ao País Vasco, que era altamente rentable e da noite para a manen desaparece exactamente de o Coruña-Bilbao ou a Sevilla, non? Pues eu creo que Estambul que... era vía Bilbao, claro, Estambul, claro. ¿vale? Claro. Bilbao si Estambul, de... Estambul sí. a mí eu vi ese nesse avión en sí. afortunadamente antes de toda esta sí. eh, e aterraxe en Sondica. Esta situación, no, y no, es no, es no, no, antes de, de que fixara. Fuches estar, valente, aterrar en e, Sondica. Iba directo, Eu lo hice muchas veces, era muy cómodo, muy y cómodo. cómodo. Y siempre iba lleno. Además sí. conectaba, además, con medio mundo. De Bilbao aquí podes vir, eh de Bilbao a, sí, a Coruña, sí, podes, podes, vir, ir, podes vir. Pero xa non podes, podes ir, sí, non, non, non podes curioso, ir, ir se, se, pero podes volver se, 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 directamente sí, a Coruña. Uh -huh. Eu eh, creo que aquí ocurre cos aeroportos, eh, o mismo que decía, como se chama o presidente da Olosenburgués, que preside a comunidade. Xocas. cando falaban da crisis, Sabemos como atajarla, o que non sabemos é como gañar eleccións despois. Uh -huh, uh -huh. Todos os políticos en Galicia saben como solucionar o problema de coordinación sí, dos aeroportos. O que non saben é como a ver caballero prestado, pero que non hai vontade de política de non hai vontade de política de materializar es ese proxecto. É que no ademais é Santiago, a ver es que caballero, isto es que, es que non le meten el día. Ninguém quer coller o touro polos caballos. Utilizando ¿no? tamén a materia aeroportuaria para esa política de agravio comparativa claro, sistemática sí, con as sí, sí, localidades, non me eso, quere eso, tal. Loita no capitalista, si, sí, si. Mentres que vemos que no concello da Coruña e no concello de Santiago os alcaldes entenden que non deben incurrir na chantaxe que someten as operadoras aéreas aos aeroportos o de Vigo financia a vos. Aquí sí. se entende que non. Bueno, son eh posicións políticas que cada quen ten que asumir, non? Pero de logo isto tamén fala de cal é a ordenación de territorio que ten este país. Porque para min, tan trascendente como eso, ou tan trascendente como ave, sería que tiveramos un ordenamento ferroviario interior en Galicia. Sería moi distinto. E para empezar nin sequera temos comunicado sí. a estación eh de, de tren de Santiago vía eh ferroviaria cara ao Porto a intermodalidade que se vai facer xustamente eh, so, eh, tomando como referencia a <laughs> estación do tren parece que está esperando a facer o edificio para logo facer as comunicacións e o que é urgente é que poda ir e hai un dato que mm, non puxemos aquí que mm. se perderon moitas conexións internacionais máis das que agora van chegar vía Lufthansa é mm. sí. un pouco que, o que non é normal é que, que, que en Sintia, o crecemento de Santiago e creo que era María que decía antes o, Garastí, cifra... o que non é normal é que Vigo está medrando, efectivamente a base de vos intermodal, de Santiago, a base de vos, a campaña que falla Abel Caballero, claro, a campaña de captación, claro, isto non é normal. Claro, lo que pasa que, Aquí es normal, claro, claro. que, pasa que Aquí a no creo que Abel Caballero, escúlteme, si se queremos ser Alsa ou queremos ser Autobuses sí. de Calo, claro, Esta é a historia, e como digo, con todos os respetos para as dúas empresas, sí. Contemos claro. unha visión eh, con unha dimensión internacional do asunto que iso repercutirá non só en Santiago. Santiago ten que ser a porta de chegada claro. para todo o país. Claro. Para todo o país e que a xente quede no en país, entre por Santiago e incluso poida sair a través de Santiago. Eh, queda no país. Por último, claro. por último país. que quería apuntar, e no iba en relación tamén, falaba antes eh, María con acerto o sentido común. Ti preguntas a calquer persoa que teña dous dedos de frente e que funcións e asignarías a cada un dos aeroportos ah. galegos e dirienche? Santiago ten que ser, efectivamente, ah. a porta de todo o ah. marco de relación internacional, ah. Vigo ten que ter aeroporto, claro que sí, para uh, transporte cuestión? de mercadorías. Sí, eh, bien, Coruña podía quedar, querer... Coruña poderia quedar como un aeroporto pues de de tránsito doméstico o algo así, ¿no? no uh, eso é a loxica, ou se ten, podría buscar vos internacional. Sen far que o elemento dinamizador na parte comercial, que Sí, com... pero Zara collou pues, a, a, a estación velha de Santiago, ¿no? Bien. Hai fórmulas, hai moitas fórmulas claro. para coordinar eso claro, o claro. que non hai vontade política. política, insisto, mentres non a haxa, claro. teño que insistir que quen perde principalmente é Santiago, ¿no? Totalmente, no, perdemos es. Claro. totalmente. Perdemos todos, claro. Perdemos todos, pero Santiago, pero Santiago como ciudad, claro. pero Santiago como ciudad claramente, e Vigo, como tiene un alcalde que tiene ese perfil, ¿no? Que que que, Entonces, que, que recorre no las no ciudades no. de Vigo, que recorre las calles de Vigo delante de la cabalgata de Reyes como si la pagase el. E que trae que e que Su cuarto rey mago. Claro, y que financia... eh pues eh que venga Vigo sí. unha ruta como se si la pagase el e que le tiene esa facultad para venderlo e para presentarse como salvador de un ataque colectivo contra a ciudad e demás, pues claro, es que nos encontramos una con que más estamos jugando confluimos a... no mesmo, a falta ¿Claro? de liderazgo que hai yeah, yeah, yeah. neste momento nesta cidade. Vigo é determinado, porque a mí me parece moi ill, o social político no no hai. Claro, es el... que no lo hai, entonces estás jugando con distintas cartas. É moi discutible o papel que que no eh Paco Vázquez e é moi discutible o sí. papel que ten eh Abel Caballero en Vigo. moi discutibles Desde o punto de vista do no país é discutible, desde o punto, de de no de que... punto de vista local. Por suposto ah. lo que non se pode negar que Pero desde o punto de vista local é o que a gente xe, de feito hai aeroportos gracias, no a caso de Paco Vázquez, hai peina ou perdón, formas aí non gracias uh, a Paco Vázquez sinto, pero temos que que cortar aquí porque vamos xa máis de mitad do programa e nos queda aínda moito mundo por recorrer eh, pasamos a outra sección, a sección Galicia, na que estes días eh, un dos temas de máis eh, actualidade é o tema do financiamento autonómico. Eh, o vindeiro martes se reúne a Confred de Presidentes, que bueno, está relacionada con, eh, lógicamente con este asunto, E Galicia, bueno, presidente da Xunta e algún outro partido, pois, en eh, concretamente o Partido Socialista, parece eh, e que teñen posibilidades de chegar a un entendemento e facendo unha proposta conxunta. Os demais, bueno, o BNG non é eh, rexeito, por, un, prácticamente porque pensa de outra maneira, pensa que aquí interesa pois, pues, o modelo vasco e eh, do cupo, e eh, a Marea pois, pues, non se define de momento moito. Non? Vos credes que, que vai haber entendemento? É que temos que ir moi rápido, e sí. por eso pregunto así cousa moi concreta, que pode haber entendemento entre o o PP, o presidente Feijó e o Partido Socialista, ou, mellor dito, o Grupo Socialista, porque habría que diferenciar, non? Jano, tú que tamén en ese mundo conoces un pouco. ¿eh? No, non, bueno, que conoce, conoce... Vamos a ver, eh, facer pronósticos eh, políticos en tempos tan convulsos é realmente complexo. E, sobre todo, cando se fala de financiación autonómica, financiamento autonómico, ainda especialmente complicado. Hombre, eh, si hai datos ou que apuntan a que parece, polos datos que hai, parece que xa hai acordos sobre aspectos sustanciais entre as comunidades autónomas que participaron na negociación, autoexcluense, como sabemos todos, Euskadi e Cataluña. Navarra ten o seu réxime foral, asiste, sí. pero está, pero bueno, quer está por outro réxime, pero no réxime xeral, prácticamente, bueno, parece que todo apunta a que poida haber acordos. Hai, por outra parte, por parte do goberno, tamén a Asunción, de que se incorpore o dato do envellecemento de, da dependencia, perdón, que é unha proposta que planteou, eh, creo recordar o, eh, o presidente da comunidade autónoma extremeña Dá a sensación tamén de que o novo cambio que se está operando no estado de, de este diálogo que aí está entre o Partido Popular e o, perdón, entre o Goberno e o Partido Socialista As comunidades autónomas fora destas que vimos de mencionar prácticamente están gobernadas por Partido Popular e por Partido Socialista. Home, eu creo que, que dá a sensación de que nos permite abrigar a esperanza de ser optimista de que poida haber un acordo. Non é nada fácil, pois os intereses son moi contrapostos, hai pequenas, cada comunidade autónoma ten a súa particularidade, hum no caso de Galicia parece ser que se trata de introducir, eu creo que coa apoio tamén do Partido Socialista, xa grupos grupo socialista que non se queira, do criterio da dispersión poboacional e do envellecemento da poboación, bueno, en principio parece que están sentadas as bases para que haxa un acordo. Uh -huh. Hai unha comisión de expertos que parece ser que a que vai estudiar este tema e facer unha proposta antes do verán. Bueno, dá má sensación de que do novo panorama que neste momento se está albiscando no conxunto do estado de un acordo entre o Partido Socialista e o Partido Popular. Bueno, creo en principio un polo menos sería optimista pensando de que poida haber un acordo. Pois saber o que opinan. Acordo demais... sin Cataluña, claro, no. lóxicamente, claro, bueno, está ver, o tema a ver, catalán. Pois saber o que opinan os demais eh? sí. Mons para parareuro. Vou disparar eu porque a mellor non son tan optimista como, como Jaime. No? Eu desexaría que efectivamente houber un financiamento autonómico que favorecera a lamentable situación que ten Galicia no conxunto do Estado. Iso outra cuestión. Claro, explícome. Todas as forzas políticas do Parlamento Galego coinciden en que hai que introducir os criterios de dispersión poblacional, avientamento barra población dependente, non? Si Correcto son demandas que tamén ten o Principado de Asturias, e, a Castela Comunidade Autónoma de, de Castela de León. León. Y y no se pode facer pois, pues, eh, esforzos conxuntos para que esas posicións se xan ali. E xa hai precedentes. Hai hay precedentes. E tamén hai precedentes do fracaso. E lembro que estes criterios foron levados xa non a esta reunión de, de presidentes de comunidades autónomas, sino no Fondo de Liquidación Autonómica, que era moito máis importante, porque se falaba de como se asignaban os cartos en función do comportamento en relación ao déficit que Galicia, e que recoñecerlle ao goberno actual, que ten un comportamento exemplar. En aquela ocasión, fijo, dixo que se iba a plantar e dicir que non, que estaba Marta Fernández Currás de conselleira. E que aconteceu daquela? Volveu dicindo sí un sí crítico, pero a este país ese criticismo, non é así, non vale nada si sí creo que un presidente dunha nación, dunha comunidade autónoma histórica, debe intentar levar unha posición de parlamento unha posición de Estado porque ao fin e ao cabo é un elemento que é bastante intrascendente un pode compartir a idea do cupo vasco tamén para Galicia, pero en tanto estando que creo que o bloque debería vir a unha posición máis responsable É dicir, mentras non se consigue un marco financiero en mellores condicións para Galicia, hai que entrar no procedimento negociador. E hai que entrar no procedimento negociador e que, e, que o exceso que ten o bloque é a ausencia que ten fijó. Entre eles poderían ter unha posición de, de xenerxe converxente importante, porque nin se pode ser tan eh, sumiso e obediente como acontece habitualmente por parte do goberno do Partido Popular Sobre todo en materia financiera E tampouco se pode ser maximalista Como pertenece o BNG Unha cousa é horizonte que se quere chegar E outra cousa é que acontece mentre non chegue a ese horizonte E eu creo que eh, é importante Por certo Cataluña e Euskadi van tamén negociar Aspectos financieros E vano facer bilateralmente, bilateralmente, eh. bilateralmente Creo que eh, Galicia non merecería menos Non digo que non haxa que ter en consideración Unha posición de Estado comprendo perfectamente Pero agora Cataluña e Euskadi, tendo marcos financieros diferentes, van negociar bilateralmente. Galicia, mentras tanto, pois pues está a velas vir. E, por certo, Euskadi vai facer valer a súa capacidade de condicionar a acción do goberno no Reino ah, de Estado. Isto ah, ah, que non capa, pero no vida, es, sí. es que é capaz de unha cosa, Son dúas comunidades con un superávit económico. Galicia se visita na relación co estado. Si, sí, pero nos últimos anos foi procurando déficits foi Galicia. A a posiblement todo é un misma auténtico claro. porque o cupo a Galicia, non no hai nin argumentos históricos nin argumentos de de, de eficacia financeira que favorezan os intereses es que los de Galicia. E o problema, e a natureza son de distintos. No Fíxate que estou falando no, de no, un no total, favorece. menos de futuro. Outra cosa nos... es que quisiéramos que fora pero creo que a realidade son, claro, pero hai que buscar outra forma. Cantos gobiernos de maioría absoluta ten particular Partido Popular en España? Tata como esas outras gobernadas por un partido en un mayoría absoluta. Sí, pero eso non sí, che dá aquí... no máis razón mm. que a maioria absoluta no, no, que gaña a rachaada. Non é no chada, eh? tampouco chada, no. tampouco chada ter máis. Aquí termais... eso non te legitima. Mira, sí. non no, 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 no falo recibe. de similitade, é que estamos falando de financiamento, non falo de ter razón ou non. Galicia... Falo no, no, de ter ca. pero quero decir que que o PP teña maioria absoluta aquí non lle dá máis razón que gañar as votacións no Parlamento. Correcto. Porque Galicia recibe 3.240 millóns do Estado. É sí. unha ah. muleta que temos aí. Sí, ah. sí, sí. Entonces temos que agarrarnos a esa muleta. da, da Correcto. A... Pero eu pregunto, che, jo... che, cal foi a comunidade autónoma, cales foron as comunidades autónomas que tiveron un maior compor... comportamento no control do déficit nos últimos anos? Probablemente ninguna. Galicia. Galicia? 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 Foi mellor. Non, non, Galicia mellor. que Galicia. Ben, ben, cando eu falo do feito de que a única comunidade autónoma que ten un goberno de maioria absoluta do Partido Popular, é que Fijón nunca utiliza eso como arma. Ele é ante todo presidente dos galegos non é unha persona que teña que especular co seu futuro no Partido Popular, e eu podo entender eso, pero se non é capaz de darse a valer aquí como presidente dos galegos e das galegas, que acontecerá no día, que supoño que acontecerá, que marchas para Madrid e desde Madrid tiña que atender a problemas de galegos e galegas. Isto dá unhas dúbidas importantes. Vamos a ver, eu creo que Eu creo, ten Susana Díaz no PSOE, non actúa así cando gobernaba o PSOE. E cando estaban eh, Andalucía non actúa así. Digo, por que non podemos facernos o mesmo? Bueno, Sendo claro, conscientes claro. de que temos máis limitacións, claro que sí Pero grande parte do problema está en que vas dicindo un sí crítico ¿Qué si no, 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 no de dicho Que curriría se non Fondo a licitación autonómica e tibas dito que non Nos quedaríamos sin os 3.000 millóns de euros Non, non acontecería eso Simplemente se plantaría e havería que ir a unha nova negociación, a un esforzo bilateral Pero un bo político, un que sirva o seu país, ten que ser dialogante, claro que sí Pero tamén plantarse de cando en vez e aquí é que non se plantou nunca e en oito anos non houve unha transferencia ni unha soa transferencia competencial se acaban de ir a falar polo AP9 unha competencia que está transferida ou compartida xa desde há moito tempo en Cataluña, en Euskadi e aquí Pero tamanto para novo, un problema principal. Non sei se que non é o problema principal, pero sí. sí, a actitude sí mí, a actitudes si. Mí... antes de ter unha proposta para Santiago. Pois pues así sí. como reivindicamos sí. unha proposta de cidade para Santiago, tamén fai falta unha proposta no, de pero yo, país yo para Galicia. Eu creo que en a Galicia, este sentido María, ten unha gran estrategia. A mí o que, que no me no te... preocupa de da, do financiamento autonómico é a espiral de gasto na que está metida este país e a tendencia que todo o mundo manexa Que de repartir, é que todo sexa gratis para todos. E os recursos son os que son, son moi escasos, sí. sobre todo nesta coyuntura sí. donde estamos vendo que a recaudación do Estado, de acordo co panorama do mercado laboral e do mercado de traballo, é cada día menguante. Sí. Entón, eu imagíname a conferencia de presidentes ou dos conselleiros encargados das facendas públicas e das economías. Nesa mesa teñen que acabar aguantado limpio porque os recursos non chegan. Miremos por onde o miremos. Ni para Galicia, ni para o resto dos países. Non? Sobre todo, se si se desmarca Cataluña, deixa de contribuir, porque está contribuindo, bueno, xa non digo se si se desmarca Madrid, ou as Baleares ou Valencia, que son, digamos, aportadores netos ao financiamento do Estado. Entón, a mí, realmente, da financiación é o que me preocupa. Eu non creo que cheguen a ningún tipo de acordo, porque cada día As autonomías queren cubrir máis servicios para os cidadanos con toda a razón, que é o que le mandamos. Uh -huh. Pero non hai cartos no país para cubrir isto salvo que sigamos endebedándonos que é o que está facendo agora o Estado uh -huh. co FLA, que non hai máis que débeda pública. Pero o acordo non é tanto pepe en termos de cantidades, senón de criterios de distribución. Claro. Bueno, pero... e eu creo que en termos de criterios de distribución eu quero pensar que o novo clima político que se está abrindo no país de un diálogo entre sí. goberno, Partido Popular e sí. o Partido Socialista, que creo que este é unha realidade que está aí, eu creo que eso vai propiciar un acordo porque os dous partidos lle interesa ese acordo e porque, ademais, creo que acordo... Decir, eu creo que desde fai tempo hai unha necesidade objetiva de reformar a lei de financiación. Sí. Eso se vai facer. O clima é favorable. Ese es, se vai facer. E se si realmente se consolida ese clima de, de diálogo eh eu creo que iso vai favorecer eu creo que o contexto político é diferente respecto que levou a fracasos que, de negociación no noutros teñemos que por iso temos que, que ir terminando no. eh, o, a cuestión moi interesante e o debate está moi moi ben pero eh, que quedan moi poucos minutos con María Sierra temos que rematar María Faia sí, nada lle iba a decir eh, o mesmo que acaba de sí. de de concluir eh, Jano iba a decir que para mí El debate no es eh, o sea, el problema no es tanto técnico, sino que es un problema de, de, de juicios de valor previos y que pa, por eso y para eso sí considero que va a tener mucha importancia el clima, el contexto en el que nos encontramos. Eh, porque lo que hay que determinar en definitiva... Eh, no es tanto el reparto de forma abstracta para, para, para los territorios, sino desde la perspectiva de las circunstancias de cada uno y desde la perspectiva de los servicios públicos de cada uno de los territorios. Y ese es el acuerdo al que yo creo que sí que se puede llegar, como decía Jano, y que eh, va a tener mucho que ver el contexto político del momento. Eh, el hecho de que se pongan plazos y el hecho de que haya una comisión de expertos y... Eh, en la colaboración que hay en este momento en otros órdenes en los dos partidos que siguen siendo, en definitiva, los eh, más importantes del país, el Partido Popular, el Gobierno en este caso, y el PSOE, yo creo que sí nos va a llevar a que haya un entendimiento y que luego sí ya se llegue a lo que es eh, las cuestiones técnicas propiamente, pero que hay que, que para eso hay que partir primero de acuerdos en otros órdenes y eso, esos órdenes, que son los de juicios de valor previo, sí que son los que siempre van a estar más determinados por, por el ambiente, por, las, eh, por el contexto. Sí, yo creo que temos, creo que sí, na teoría si sí van a chegar a un no acordo, pero a práctica de despois son as pesetas a recuperar. No, despois bueno, que non, que non no vai satisfacer eh, a todos. Eh, eso todo acordo. Temos que non vai satisfacer a, a, no a todos. Temos que, a, que a Galicia, seguir outro día. Pero que vai haber acordo, eu creo que si. Temos que seguir outro no, día e estou seguro que vamos a seguir porque porque está comenzando e a cuestión é tan complicada que non se vai a resolver en meses, non? entonces teremos ocasión os catro de volver a vernos e falar deste, tamén dos orzamentos de Santiago, de todo o que falamos e de outras cousas que hoxe nos quedaron porque a verdade é que eran temas interesantes, nos extendimos, eu creo, bueno, o xusto seguramente, pero non hai máis tempo. Moitas gracias aos catro que me acompañaron aquí na mesa e a todos vostedes por seguir un día máis connosco.